5 persoas resultaron feridas nunha colisión entre dous vehículos en Porto do Son. Foi preciso a actuación dos bombeiros para escarcerar os 3 ocupantes de un dos coches. O sinistro producíase ás 7 da tarde do domingo na estrada que sube ao Monte Ensa en Porto do Son. Nun cruce colisionaban frontolateralmente dous vehículos, un Renault Laguna con placas de matrícula 6721CDX e un Seat León con placas de matrícula 7758CFT. A consecuencia do impacto foi preciso a escarceración dos 3 ocupantes do Seat León, que quedaron atrapados entre os ferros. No lugar actuaron os bombeiros de Ribeira e Boiro, así como voluntarios de Protección Civil de Porto do Son. Un dos ocupantes tivo que ser trasladado en helicóptero dada a gravidade das feridas. Cando chegamos ao sitio, que era na pista que vai en dirección a Monte Ensa, en Porto do Son, pois encontrámonos con dous vehículos turismos efectivamente accidentados, un choque frontolateral, no cal pois había diferentes feridos de diversa consideración en ambos os vehículos. Se ben en un deles tivemos que realizar manobras de escarceración, xa que había pois 3 persoas atrapadas. Unha vez que atendemos os feridos e conseguimos facer a escarceración das vítimas do interior, foron 2 deles trasladados en ambulancia e un deles pois no helicóptero de emerxencias. Tratouse dunha labor complicada ao ter que retirar toda a parte superior do vehículo. En principio, pois a verdade é que tuvo que ser unha escarceración completa, hubo que sacar o teito, hubo que sacar as 3 vítimas en definitiva, pois foron unhas maniobras un tanto delicadas. Ata o lugar desprazáronse tamén a Garda Civil de Porto do Son, a Garda Civil de Tráfico e 2 ambulancias do 061.